Ao muro. Que fan todas estas cores aquí? Pero, señor... Este é o reino dos azuis. Non quero que estemos todos mesturados. Sí, maxestade, o que vostede diga. Aínda a sigo vendo. Maxestade, facemos o posible. Pero temos problemas para que non se xunte. Entón costou un muro. E que se queden a outro lado. E que os mellores arbanéis son os vermellos. Vai a buscalos e que se pongan a traballar. Casi está rematado, maxestade. Que o fagan rápido. Quedou genial. Aquí quero uns xardíns. Señor, os mellores xardiñeiros son os verdes. Pois que veñan os verdes. Quero dar un paseo, necesito un camiño. Nese caso vou chamar os grises. Agora quero unha estatua aquí. Chamaré os amarelos que son artistas. Pero que pasa ao outro lado do muro? Non sei, chamarei aos marrón para que fagan unha torre. Puf, é que estamos moi apretados. Quen foi o estúpido que mandou construir este muro? Derriballo para ter máis espacio. Excelente idea, maxestade. Moito mellor así. Sí, moito mellor así. Un rei ten que ter as ideas claras. E saber tomar boas decisións. Como a min. Sí, señor, sí. Vamos, os sigo. Somos os nenos e nenas de infantil.